Estamos no entorno termal e natural de Untes, un núcleo rural do concello de Ourense que conta cunha infraestructura abandonada nos 6 últimos anos, a que temos aquí atrás, o camping. Este camping comenzouse a proxectar alá polo ano 2000 cun proxecto que ata o ano 2010 non se inaugurou e non se puxo en marcha. A partir de aí, numerosos problemas se deron a cargo da empresa adxudicataria e do concello, e daquelas, no ano 2015, procedeuse a súa clausura. Despois de 6 anos de absoluto abandono, recordamos que no anterior mandato do Partido Popular presentouse un proxecto para a rehabilitación integral deste entorno, unha rehabilitación necesaria en a que todos os grupos municipais estábamos de acordo. E apostaba por un novo modelo de camping, un camping con glamour, un camping, un modelo de turismo termal e rural que está moi de moda. Isto atópase, xa digo, absolutamente paralizado, un investimento de prácticamente 900.000 euros por un tema tan trascendental como é a falta do saneamento no rural. Neste núcleo no que os atopamos, dende fai xa moito tempo reivindicamos, xa non só para Untes, senón para todo o rural de Ourense, que se aborde o tema de que todos os povos teñan con un servizo de abastecemento e saneamento do século XXI. Plantexamos dúas posibilidades. Unha, que se asine un convenio entre a Confederación Hidrográfica e mailo Concello de Ourense para construir unha nova estación depuradora que dé abastecemento e saneamento tanto aos veciños do núcleo de Untes como a este camping. E, por outro lado, se isto non é posible, que o Concello se poña xa as pilas e redacte un proxecto e se execute para abordar a canalización das augas que van directamente a este camping, que agora mesmo está cerrado, pero non se pode iniciar o proxecto sen que haxa esa obra.